Ben, a verdade é que me quedan dúas cousas atrás. E a primeira é que, gracias á estación náutica, a ser socios da estación náutica, eso nos puntuaba no proxecto NEA. O Concello de Cambados presentou xa un proxecto europeo, o proxecto NEA, e puntuaba ser parte de unha estación náutica. Nesa estación náutica, o Concello de Cambados sacou 40.000 euros en unha subvención, onde se investiu no Pombal, a nave do final, onde está a pista de atletismo, aquela nave que está ali, eso se fixo co proxecto NEA. Ademais, se compraron uns kayaks, porque creo que por 7 ou 8.000 euros de paseo, que o atendía o Club de Piragüismo, e eso supón 40.000 euros. Esos 40.000 euros, o Concello tiña que aportar o 10%, é que de 40 aportaba 4 aproximadamente. Digo cifras redondas, aproximadamente o 10%, 4.000, é dicir, que 36.000 euros viñeron para Cambados e se fixeron as inversións gracias a estar en esa estación náutica, da que debemos 6.000 euros. Quería facer ese apercibimento. E outra cousa que me quedo atrás é que falades da página web, a página web 40.000 euros, 42.000 euros, a página web non costou 42.000 euros. Non, nin por asomo, nin a terceira parte deso. Nin a terceira parte deso. Nese contrato que vos omitides a propósito e de certo modo tergiversade a realidade, porque se non se di, se non se dá toda a información, a veces é como estar dicindo unha mentira. En ese contrato se incluían varios vídeos, as copias dos vídeos que están aí para ver. A página web é un curso que ten que dar, que está pendiente de dar todavía, efectivamente, Teacegos, que era a empresa, a consultoría, que lle ten que dar uns cursos, ou vai dar unhas charlas, con a hostelería de Cambados. E gracias a isto tamén, pois non hai moito, hai aproximadamente 2 meses, veu un experto en turismo, que se chama Domènec Biosca, un catalán, máis de 50 personas estiveron nesa charla, nesa xornada dun día inteiro no Parador, organizado, gracias tamén a estes 42.000 euros. Domènec Biosca acaba de contratalo, Kirchner, a presidenta de Argentina, o Estado argentino acaba de contratalo por un contrato de máis de 1,5 millón de euros para un proxecto que queren desarrollar na Patagonia, etc. Con isto que quero dicir, sin estenderme a Domènec Biosca, é que é unha persona con unha reputación importante e que entendemos que é unha persona da que nos podemos aproveitar aquí, os hosteleros. E podoche decir que desde o primer minuto hasta o último minuto desa xornada non saleu ni unha sola persona dos 50 hosteleros e rematou a xornada ás 2:30 da tarde, xornada que coincidía con horarios de traballo deles. Quero dicir que se fixeron unha serie de actividades e non só foi a página web, pero vos insistiredes ás veces que queirades en que a página web costou 42.000 euros, pero non sei a cifra, pero non foi nin a terceira parte de eso. Pero bueno, seguido omitindo esas outras actividades que entran desos 42.000 euros. En fin, nos, insisto, para nós son uns bons orzamentos, pero non porque nos digamos que somos vos, e que os números están aí. Un remanente de tesorería de 336.000 euros. A día de hoxe, a día 31 de decembro de 2012, o Concello de Cambados, con todo o que nos debían e todo o que debíamos, o Concello de Cambados tiña un saldo a favor de 336.000 euros. E insisto que esa cifra aí des a encontrar en moi poucos concellos. E o Concello de Cambados está ao 50% da súa capacidade de endeudamento. E esa cifra aí des a encontrar en moi poucos concellos. E o Concello de Cambados ten o 35% do seu presuposto destinado ao capítulo 1, en sueldos, que dís que ten tanta xente aquí traballando. Pois non hai tanta xente, somos dos que menos temos. Estos son presupuestos reales, son presupuestos para os veciños, e que os veciños, pois, ademais, os están aprobando, creo que, elección tras elección, porque aí se reflexa no orzamento dun concello, o orzamento que presenta un equipo de goberno, quere dicir moito, non hai nada máis claro da xestión dun equipo de goberno. É o referente máis claro dun equipo de goberno. E eu creo que os veciños de Cambados están avalando
e estar aprobando estes orzamentos. Votamos, se vos parece, que dicir algo dito. Só unha proposta, xa que non estimo máis, que propoño que documentos como estos que poden ser consultados na página web e que poden ser consultados por todo o mundo. Son consultados por todo o mundo. Non na web, é certo. Sí, Pero aquí calquer veciño, xa veo algún veciño a pedir, le vou copia. Pero se temos unha web, é seu. Bueno, pero que conste que calquer veciño que ven aquí le unha copia. Como se do caso xa. Moi bien, se vos parece, votamos. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor?